Ola, moi boas, damos a benvida a unha nova edición de Informar, na que lle falaremos da solicitude de Pla de Mar para acabar co redondeos na confraría de Noia. Estaremos tamén en Rianxo, onde a confraría vende solicitar a Xunta autorización para a explotación da vieira. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Comezamos o noso programa falándolle do operativo contra o furtivismo desenvolvido pola Garda Civil en Cabo de Cruz, que se saldou con 11 persoas denunciadas. A Garda Civil denunciou a 11 furtivos que foron sorprendidos extraendo marisco de xeito ilegal en varios puntos de Boiro. O levantamento das actas de infracción producíase no transcurso dun operativo desenvolvido polo Servizo Marítimo da Garda Civil da Coruña en colaboración cos gardapescas da Confraría de Cabo de Cruz. As primeiras denuncias foron interpostas a 3 veciños da Pobra, aos que se lle incautaron preto de 40 kilos de ameixa en Boiro. Posteriormente, os axentes sorprenderon a un veciño de Cabo de Cruz faenando no peirao de Esteiro, o que se lle comisaron outros 3 kilos desta especie. Na zona do Chazo producíase o operativo máis destacado, coa identificación e denuncia de 7 persoas que mariscaban por quendas. A pesar de que tentaron desfacerse do marisco, os axentes conseguiron comisar 46 kilos de ameixa que foron sementados novamente. Pla de Mar ten solicitado á Confraría de Noia que acabe cos redondeos nas demasías para que os mariscadores cobren polo marisco extraído. A plataforma en defensa do mar de Muros Noia demanda o opósito a eliminación dos redondeos e que se pague aos produtores polo prezo total da cantidade de bivalgo extraído. Dende Pla de Mar denuncian a perda de ingresos que supoñen estes redondeos, agravada máis se cabe nestas datas con cupos moi restrinxidos e moi pouco marisco de primeira. Se eliminen os redondeos porque ahora mismo cos topes que temos de captura, sobre todo queixas a xente da pé, que son 3 kilos nada máis, e claro, ao chegar ás máquinas están redondeando ahora mismo hasta que non chegas ao medio kilo, hasta que, tanto de primeira como de segunda categoría. Entonces, claro, si tes 300 gramos de primeira, non computan, non chos pagan. Entonces encontramos ca problemática esta, de que ao fin de apañar son moitos cartos o que perden. E ao mesmo tempo tamén se queixan porque, claro, si traes 3 kilos, que é o cupo, chegas ás máquinas clasificadoras e hai veces que che dá medio kilo a pagar, porque as outras quedan no medio das categorías, quedan polo camiño. Para Pla de Mar, a alternativa do opósito de abrir unha nova categoría denominada berberecho de pesa, que non pasa pola clasificadora, tampouco é a máis axeitada, xa que ao mesturarse distintos calibres de marisco, baixa a súa cotización. Eles propuxeron o tema da pesa, de abrir a pesa, que ahora mismo están a abrir un sistema que é a pesa, o berberecho vai todo xunto, entonces pésase e entonces dache os kilos xustos. Cal é o problema? Que o que pasa sempre, cando o marisco non vai clasificado, o precio baixa moitísimo. De feito, onte foi máis barato ese marisco, ese berberecho de pesa, que o propio berberecho de cuarta categoría, que é o mínimo das máquinas, foi a 3 euros. Entonces, o cupo son 3 kilos, a 3 euros son 9 euros. A xente non vai pola pesa porque evidentemente non compensa. Por esta razón, Pla de Mar pide ao opósito que estude a súa proposta de cara á vindeira campaña e buscar así a mellor fórmula para atender aos intereses de todos os socios da confraría. A Confraría de Rianxo vende solicitar a autorización á Xunta para a explotación da vieira. Actualmente este recurso comercialízase exclusivamente a través do opósito de cambados. Medio cento de embarcacións non só de Rianxo, senón tamén de outros pósitos arausáns, mostraron o seu interese na posta en marcha dun plan de explotación da vieira independente de Cambados. A Confraría Rianxeira está xa coa elaboración do plan de xestión que remitirá próximamente a Mar. O documento contempla a extracción duns 1000 kilos de marisco diarios en 8 días de traballo, co fin de coñecer a demanda e abrir novas liñas de mercado tralo peche da campaña en Cambados. Eu levei a reunión dos da Vieira e aceptaron facer un plan e incorporarse a este plan. Estamos elaborando ese plan, vamos a presentar á Consellería en breves
Hoxe estamos remitindo xa o que é o informe para facer o muestreo, e para a semana eu penso que xa teremos feito un plan xa de explotación para sacar 1000 kilos diarios durante 8 días. Mandamos unha circular a todas as cofradías propoñendo que os barcos que teñen interesados en pertenecer a este plan e ir á vieira estes días, pois que se apuntaran. Nós non cerramos as portas a nadie. Queremoslo deixar aberto para que todo o mundo teña opción a poder ir, todos os que teñan vieira, claro. O Pósito Rianxeiro iniciou xa os contactos cunha empresa especializada en evisceración, requisito indispensable para sacar o produto ao mercado, e outra máis mostrou tamén o interese en formar parte desta iniciativa. Vai basado en que Beiro quere abrir mercado, quere abrir un mercado de cara ás Navidades, porque está moi interesado nas Navidades en vender o que é a vieira. Depois, aparte, tamén hai outra empresa que temos aí na recámara tamén, que tamén está moi interesada, pero está a expensas de aí de uns acuerdos que ten que facer, e se os cerra, tamén estaría moi interesada en coller vieira da nosa daqui. Nós, canto máis empresas haian para unha especie, é mellor, porque a xente, despois, cando vai ao mar, pode ir a uns kilos que cales van ser rentables no oficio. Nós vemos que ahora mesmo o oficio hai días que non son rentables, según a xente que se apunta. Eso é algo que temos que, para iso estamos os patróns, para mirar, para que sea un oficio que sea rentable. Nós vemos que por aí podemos tirar, vemos que este oficio pode ser rentable incorporando máis empresas a un plan, pero bueno, vamos a ir paso a paso primeiro e ver o que sale. De obter a autorización de mar, a Confraría Rianxeira iniciará as mostraxes, co fin de comezar a traballar antes de fin de mes. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. O Club de Xubilados de Rianxo non está disposto a marchar do actual local situado no baixo da confraría, a pesar das reiteradas solicitudes de Portos para que dean cumprimento á sentenza de desaloxo. O anuncio de Portos de Galicia de que o cumprimento da sentenza para o desafiuzamento do local de xubilados de Rianxo é inminente non amedranta este colectivo. Insisten en que non marcharán e seguirán a petar en todas as portas ata conseguir o seu obxectivo, manter a súa sede. Nunca marcharemos daqui, porque, bueno, hai de salir unha noticia que ainda non están preparando, porque aí Portos cometeu fallo cando enterrou o local e agora non se quer coller as mans, pero ao mellor vamos a facer collelas nós, porque temos un papel moi fuerte e estamos facendo un papelito para ver se o meten no xuzgado para un xuízo contra Portos por cometer ese error. E máis que estou, son o presidente dun colectivo de maiores que estamos aquí todos. E eles están a temblar, porque xa lle dixen outro día, outra carta de desaúcio, aí 15 que me mandaron unha, outros 15 días outra. A única alternativa que sería viable para os xubilados é o traslado ao local próximo situado no auditorio. O PP local comprometeuse a levar a pleno esta proposta co fin de buscar o respaldo do resto da corporación. Xa non lucharíamos máis por isto, porque aquele é maravilloso, é todo chan dereito, os baños para os minusválidos, para quen queira entrar, está todo adaptado, todo. Ten ventanas, ten sitio para aparcar en todos os sitios, unha maravilla. Entón xa deixaríamos aquí para sempre e que nos deran eso. Esa é a nosa opción. Polo momento non hai data firme para proceder ao desaloxo, pero Portos ten intención de dar cumprimento á sentenza nun breve prazo de tempo. A Deputación da Coruña habilitará en Boiro un novo espazo de coworking especializado no sector do mar. A Deputación da Coruña e o Concello de Boiro irán da man nesta iniciativa pioneira, baixo nome Emprende la Barbanza, que posibilitará a creación dun espazo de coworking especializado no sector do mar e tamén no turismo. O centro localizaríase nas instalacións do viveiro de empresas e no centro de formación, no polígono industrial de Espiñeira. O proxecto suporá un investimento de preto dos 100.000 euros, dos que os 76% serán achegados directamente pola Deputación, a través dos fondos da liña de apoio a emprendedores, do Plan de Emprego Local.
O proxecto pretende fomentar a creación e a aceleración de novas empresas relacionadas con sectores estratégicos para esta comarca, como é o caso do conserveiro e do de transformación de produtos do mar. Unha actividade investigadora, unha actividade tecnolóxica, unha actividade de investigación e desenrolo que necesita Boiro como necesita calquer poboación galega ou española que se precie e que pense no futuro. Nese sentido, temos o compromiso aprobado xa na Deputación de instalar aquí en Boiro como camiño para lograr ese objetivo e lograr o futuro unha instalación, unha incubadora de empresas vinculada ao sector extractivo do mar, é dicir, o primeiro viveiro especializado e sectorial que habería en Galicia estar aquí en Boiro da man da Deputación da Coruña con que lo significa. Boiro pasará así a formar parte, xunto con Oleiros, Carballo e Brión, do grupo de concellos que conforman o embrión da futura rede provincial de centros de traballo colaborativo, que aglutinará tanto espazos xa existentes como de nova creación, independentemente da súa tipoloxía, nos que se asentarán iniciativas emprendedoras de sectores moi determinados. Despedimos así o noso informar desta semana, lembrándolle que o vindeiro xoves estaremos de volta a mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Mentres tanto, poden seguirnos a través da nosa web canalriasbaixas.tv. Ata a vindeira semana. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.